O Concello de Taboada celebrou onte a sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de febreiro. Unha sesión na que foron aprobados por unanimidade todos os puntos de orde do día. Un deles foi a subida de taxas sobre construcións, instalacións e obras que pasa de un 2 a un 4%. A única variación que hai, que estaba nun 2%, subímola a un 4%, quero dicir, isto que non asuste, pero porque despois, dentro desto, para todas as persoas, tanto no medio rural como incluso aquí dentro do que é o pobo, hai unhas bonificacións que equivaldría máis ou menos e seguiría igual aproximadamente no 2%. Tamén se regulou a taxa por expedición de documentos administrativos para a regularización de edificacións. Hai un decreto da Xunta de Galicia no cal permite regularizar casas que están fora de ordenación. Entonces, leva un traballo, non? Entonces, o que se establece é unha taxa administrativa baixo un estudio económico que fixo a Secretaría. Entonces, vamos a cobrar 135 euros por expediente, non? En outros concellos, aplican outros sistemas diferentes, uns son unhas taxas máis baratas, outros máis caras, pero, bueno, nós basándonos no estudio económico que nos fixo a Secretaria, sale-nos eso, unha taxa administrativa de 135 euros, que é lineal para todos os expedientes, se é unha casa grande, se é unha edificación pequena, é lineal para todos. E por último, a modificación de ordenanza fiscal reguladora do Servizo de Axuda no Fogar. O que se saca neste momento é os de dependencia, porque a dependencia agora, nun momento que ven xa aprobada, automáticamente hai que aportarlle xente para cuidala. Entonces, polo servicio da Xunta de Galicia, requerironos que tiñamos que sacar este artículo da ordenanza que tiñamos nós, e foi o único que se fixo neste punto. Unha sesión na que non foi presentada ninguna moción, como tampouco houbo ningún rogo nin preguntas dos grupos da oposición.